Que é un día especial para nós. 30 anos son moitos anos, pasan moitas cousas. A complicada situación política que vive Honduras. Un diálogo político entre ambas partes, non? Para China. A lingua galega nos abre portas aos países coñecidos como lusófonos. Yo quisiera hacer una suerte de síntesis de lo que pasó en Argentina, porque me parece. Pero o coronavirus era unha pauta diaria nas nosas vidas. Es esta idea de a veces preguntarme, no solamente como académica, sino también como ciudadana mexicana. Yo elegí como tema de presentación para esta edición el pensamiento Xi Jinping para la cultura. About a topic that's very important, significant and relevant in the digitally interconnected world. Que se enmarca como un dos resultados concretos do proxecto o Xacobeo 2021 e a Ruta da Seda, Camiños para o Diálogo Oriente-Occidente. Eu vou centrar-me bastante na política internacional da China de Xi Jinping. A riqueza da China representava 33% da riqueza mundial, 33%. No entanto, Hemos recorrido cuatro estimulantes sesiones, la dimensión local y global de la Unión Europea. Pero estoy de acuerdo, porque Paula lo ha señalado, de que la unanimidad tiene cosas muy positivas. Es muy importante el consenso. Y deseamos que también juntos exploremos la política exterior feminista con un enfoque innovador para las relaciones internacionales del siglo XXI en el marco del Pacto del Futuro de Naciones Unidas y con una mirada también iberoamericana. Non se entende o xeito en que Galicia participa na globalización se non se entende o xeito en que participa a Coruña no mundo. Bueno, pois estamos na segunda gala da Lusofonía, na República dos Soños. A verdade é que, bueno, eu xa estuve na primeira gala que se presentou. Nese sentido, neste maratón, pois participará moita xente con galeguidade adscrita, naceu en Galicia, son galegos, e moitas con galeguidade adquirida. Nunca te das conta do importante que é a túa terra ata que vas fora. Os galegos o que temos maneiras se cadra distintas de construir esa galeguidade.